A Queco Fresco e Mari Cacavelos, ambos dinamizadores culturais do Grove, pertencentes ao grupo o Espazo Cultural Mecoétic e diversos conversos como grupo de poesía. O poema Os despoxos da vida, de Queco, é definido polo autor como unha sucesión de pensamentos desencaixados que xermolan coa voz quebrada da alma. Agora, Queco Fresco e Mari Cacavelos. Versos inacabados que convidan a reflexionar. Pensamentos desencaixados que xermolan entre silencios para abrir conciencias. Os despoxos da vida que se queiman, quedando en cintas grises que non voan. As verdades agochadas nas mentiras que só fan dano aos que as contan. Espiñas que se cravan na gorxa para matar a voz descontenta que non cala. O destino que non para no camiño e non ten hora de chegada. O perdón dos pecados que limpa a conciencia para volver a pecar de novo. Os que din falar en nombre de outros sin preguntar que pensan. Os que loitan xa vencidos e se senten derrotados sen esperanzas. O alento contaminado que se respira entre enganos que teñen presa. Os corruptos que se agochan disfrazados de decencia e sabendo quenes son, érguesen a cabeza. Os que creen que os cartos o compran todo e consiguen o respeto co medo. A desconfianza que nos queda da xusticia que se fai inxusta. Os anoxos sen sentidos que che dagan e marchan doloídos sin palabras. As bágoas amargas que se beben e afóganse en tristura. As miradas que espertan na noite coa luz dos ollos que se dormen. Os murmurios vacíos que dan para tapar as miserias que gardan. Os abusos do paso que nos fixeron inseguros. As promesas que non se esquecen e se alteran nosa sangre. Os berros da xente manifestándose nas rúas. O non que quere dicir non e sempre será non. As injusticias que nos fan máis solidarios. E a poesía que xamais se esconde e sempre amosa o seu rostro, aínda que sexa coa voz quebrada.